capaz de non medieval! O máis pillo de lampa medieval! Unha mentira imposta, moito vale, cousa costa! Este é o relato dunha cantante bailarina! Ademais dunha superviviente ao mundo hostil, a contumacia femenina! Pero García de Ambroa, trovador galego, da pequena nobreza! Ei, vaca de moitos! Ben fuxida e mal mantida! Nativo entre 1215 e 1260 aproximadamente. É originario de San Tirso de Ambroa, na localidade de Betanzo. Aparece nomeado por primeira vez nunha doazón ao mosteiro de San Martín. Petrus García, sí, de Ambroa. Esta é, en todo caso, a historia de María Valteira, a soldadeira nas cortes do rei Afonso X, que pasou a historia agora con mayúsculas, non por cantar e bailar, que foron as dotes que lle abriron as portas dos castelos, senón por sobrevoar o seu Antonio os costumes e os límites impostos ao territorio femenino. Se ben queredes facer de tal medida, debedes acoller así, e non me orde nunha maneira. E dice, esta é a maneira certeira, e por compaso ha de meter a cal longa debe toda ser que vai entre as pernas da escaleira. E dice, esta é a medida de España, que non de Lombardía, nin de Alemania. E porque é grosa, non vos sexa mal, cadelgada per Greta, reinan van. Que era unha soldadeira na idade media, era unha muller que entretiña cantando e bailando os cortesáns e que recibía unha soldada como salario. Polos datos que temos, podemos dicir que María Valteira foi unha das máis famosas. Polas cantigas de Escaña que dedicaron ata 11 trovadores, podemos dicir que foi unha das mellores representantes do amor dos cortes. Tira máis pelo da cona que corda da maroma. Pero García de Ambroa participou na Reconquista, formando parte do qué? Do que? Das cruzadas! De todos esos eventos medievais! E despois diso abandona a península, tal vez coa intención de viaxar a Terra Santa, xa que non figura no repartimiento de Sevilla de 1248. E, tras o seu regreso, faise referencia a súa morte nun documento de 1261. Ei, todo vai ben, se a morte non ven! María! Eres unha muller de moito carácter, A súa lenda conta que sendo hidalga e podente, elixiuse en soldadeira para gañar liberdades. A verdade é que a sociedade medieval non era demasiado xenerosa ca independencia das mulleres. Ainda que estas atopaban en unhas piscuas coas emancipacións nos conventos. Ainda que pareza contradictorio, eran libres ao non depender de ningún varón. E nalgúnas profesións, atentos, nalgúnas profesións próximas á vida licenciosa. Quen xoga con moitas pallas, unha lle quitará os ollos. Pero García de Ambroa caracterízase pola cantidade de trovadores que os satirizan, xa sexa pola súa peregrinación, xa sexa pola súa relación coa soldadeira Valteira. Ai, o que Valteira era que vingar destes honras que no mundo aprendeu. Se ben facer, non deben comezar en mí, cando por ela andeu, mais comezante no reino de León. Pris deshonras, e cuantos si son, que das deshonras non queren peitar. Que non se sinta con forzas, que non se metan liornas. Vibrante, vigorosa e anxeira. A súa viaxe a Terra Santa como cruzada inspirou o sarcasmo dos seus colegas trovadores, como Pedro da Ponte, a Carlos Tedén, que lle dedicou unha cantiga de escarnio algo malhumorada e bastante obscena, que probablemente non lle importou demasiado a Valteira, non é? Que inimigos teña, mira ben por onde vai. Ai, sí, muller finxida, mazá podrida. Home fanfurriñento, todo o evento. Falar sen pensar,
tirarse en apuntar. Mira, fai mal e agarda outro tal. Febreiro e as mulleres no día teñen 7 pares. Non hai cagadas envexada! E dos piquiños saen os filliños. Sin nada, entonces no entendí un carajo.